Pido disculpas porque, como saberán vostedes, a miña familia sufriu onte unha agresión fascista e un coche dun familiar meu foi, digamos que, pintado con unha pintada que decía merda comunista e a sometivo pois toda a tarde suficientemente liado como para non poder preparar a comisión. Por lo tanto, pido disculpas e espero que cando nesta Cámara e noutras nos acusan nos de radicais e tal, se teña en conta que non somos posiblemente os que máis respetamos a democracia e, en cambio, cando se agrede a xente como a nós, non recibimos a mesma axuda que outros. O digo por as dificultades que temos incluso para que se atenda desde a policía as denuncias que presentamos e que non creemos que sean denuncias de daño, sino de atentados de odio político. Non? Por tanto, pedir disculpas por eso e expresar a miña, bueno, intención de facer todo o ben que poida esta comisión, a pesar de non ter onte o espacio suficiente para preparala. Neste sentido, vamos a apoiar a PNL do Bloque Nacionalista Galego. Nos parece que é unha costumbre demasiado habitual nas épocas electorais de